perdón. Desobediencia contra súa violencia, rebelión. Desobediencia contra súa violencia, rebelión. Desobediencia contra súa violencia, rebelión. Desobediencia contra súa violencia. O machismo e o terrorismo, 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 o machismo e o terrorismo. Non son mortes, son asesinatos, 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 non son mortes, son asesinatos. Yo hace 3 o 4 años de novembro xa que se cumpre un ano da marcha contra as violencias machistas de Madrid, na que participamos cun bloco galego e que reuniu a centos de miles de persoas tamén en México e Perú. Dende entón, as mulleres asasinadas foron 77, segundo feminicidio.net, e 50, segundo a delegación do goberno. Que pasou coas 9 reivindicacións polas que nos manifestamos daquela? 1. Seguimos exixindo que o terrorismo machista sexa unha cuestión de Estado. A violencia machista ten unha presenza mínima tanto nas campañas electorais como na política do Estado español. A valoración policial do risco de violencia sobre a muller deixou a 2 de cada 3 mulleres que denunciaron sen protección. 2. Queremos que se aplique o Convenio de Estambul e as recomendacións da CEDAW e reformar a Lei contra a Violencia de Xénero para que estean reflectidas todas as formas de violencia contra as mulleres. Incluir todas as formas de violencia, non só da parella. Crear servizos especializados a vítimas de agresións sexuais e proteger a todas as vítimas sen discriminación por raza, lingua, clase, idade, orientación sexual, identidade de xénero, diversidade funcional, estado civil, estatuto de migrante ou de refuxiada. 3. Toda a sociedade e as súas organizacións e institucións deben comprometerse na loita feminista. No verán de 2016, decenas de miles de persoas manifestáronse contra as agresións sexuais. As manifestacións de 2016 crean unha nova conciencia social e demandan políticas públicas de prevención e de atención psicolóxica, social e judicial contra as agresións sexuais. 4. Que a loita e os recursos inclúan tanto a violencia na parella ou exparella como as agresións sexuais ou acoso sexual no ámbito laboral, trata con fins de explotación sexual laboral de mulleres e nenas e todas as violencias machistas. Exiximos ao Estado un plan de acción contra a violencia sexual en todos os ámbitos, de parella, familiar, laboral, escolar, nas rúas, transportes e festas. 5. Queremos a implicación de todas as instancias do Goberno na prevención e erradicación das violencias machistas, en la asistencia e reparación a todas as mulleres en situacións de violencia, independentemente da súa situación administrativa. A desprotección das víctimas e a violencia institucional aumentan os asesinatos de mulleres, mesmo estando hospitalizadas, recuperándose doutro intento de asesinato. 6. Que o acento se poña na protección das afectadas e dos seus fillos e fillas, facilitándolles as saídas de recuperación vital, económica e social. Son mínimas as axudas para a vivenda e insuficiente a axuda a súa recuperación psicolóxica e empoderamento, e o acceso a estes recursos non pode depender de poñer unha denuncia. Que a prevención sexa unha política prioritaria que inclúa un sistema coeducativo en todos os ciclos, a formación específica para todo o personal profesional
que intervén nos procesos, os medios de comunicación, a produción cultural e a sociedade civil na loita contra as violencias machistas. 8. Que os medios de comunicación visibilicen as diferentes violencias machistas, sen sensacionalismo morboso, ni linguaxe ou imaxes sexistas. Debemos establecer estrategia integral contra os estereotipos de xénero na educación, os medios de comunicación e a publicidade, con promoción da igualdade de xénero nos programas e na formación do profesorado, e con educación sexual e reproductiva adaptada á idade das nenas e dos nenos, no plan de estudios ordinario e obrigatorio. 9. Eliminación da custodia compartida imposta, supresión do réxime de visitas e da patria potestade sobre menores aos maltratadores condenados. Un maltratador ou un abusador sexual nunca pode ser un vocal. A falta de formación en xénero provoca violencia institucional, amparada en informes de psicólogos que aducen o anticientífico síndrome de alienación parental, para privar de gardas e custodias a máis ou manter as visitas dos maltratadores. A Plataforma Feminista Galega por unha sociedade libre e sen violencias machistas. Ninguna agresión sen